Nos contades un pouco máis, porque hoxe, Bernardo, estamos moi pendentes tamén de todas as localidades que están hoxe en festivo, porque é o seu día de Santa Rita, non? Queredes coñecer algo da historia claro. desta festividade? Ides aprender cousas que non sabíades, posuevos. A ver. Dice que Santa Rita de Casia casou forzada aos 16 anos, tivo un matrimonio violento, vale? O seu home foi asasinado e os seus dous fillos mellizos que tivo morreron con 14 anos. Foi aquí, cando perdeu o home e os fillos, cando se meteu monxa. Estivo 40 anos nun convento, estivo 40 anos nun mosteiro. Dice dela que abogosa logo das situacións difíciles e das causas perdidas, das causas imposibles, pero tamén é a patroa das familias, dos matrimonios e, ollo, do funcionariado da administración local, efectivamente, dos funcionarios que traballan nos concellos, por exemplo. De aí que nos concellos, nos municipios galegos onde hoxe non é festivo, reduciron as horas da xornada. Mirade para aí, que sorte. Por que se lle ofrece a xente? Por problemas económicos, familiares, por mal de amores, por esas situacións difíciles que atopamos no noso día a día. E onde se celebra? Efectivamente, dicía Rocío, nun regueiro de sitios. En Vila García de Arousa, no Barco de Valdeorras, en Lalín, en Vigo, en Santibrao das Villas, en Mazaricos, en Lousame, no Morrazo. Pero é que aquí no termómetro somos fans dunha en concreto con respecto a todas as demais, que é a Santa Rita de Bealo, en Boiro. Esa talla que tantos apuros pasou miña probe. Agora sí, queremos ir onde están a celebrar hoxe. Por certo, quen cree nela, ve nela, pois, unha figura valente que nunca perde a resiliencia, esa capacidade de facer fronte a situacións difíciles. Imos a Tarnoia porque di a tradición que unha doncela pediulle mozo a Santa Rita e atopouno, pero duroulle pouco. A relación rompeuse e foillo botar en cara. E saben que lle dixo? Santa Rita, Rita, o que se dá non se quita. Aí en Arnoia non sei que lle piden os devotos a Santa. Se parella, Rocío Padín ou leña. Pois mira, aquí na Arnoia non sei se lle piden ou non parella, pero leña, Bernardo, teñen ben a monta. Acabamos de rematar agora mermísimo a procesión de Santa Rita, día grande. Aquí na Arnoia temos aquí a banda de Ramirás. Mirade, por aquí estou ca comisión, esta maravillosa comisión. Que liastedes este ano? Perdón? Que liachedes este ano? Pois nada, unha festa, faela un pouquiño máis fuerte. Había que xuntar cartos? Había que xuntar cartos e armámola aquí co trator da leña. Canta leña hai aquí? 2.000 kilos, máis ou menos. 2 toneladas que temos aquí de leña e que vendeuse a rifar para rifar esta leña, pois rapidísimo. Nada, 15 días todo vendido. Todo vendido, ahora o que nos queda é sortear esta leña nun día grande aquí na Arnoia, día da nosa patroa, a Bogosa. De todos imposibles, así que pedidelle de todo o que queirades. Porque aquí ven xente de todos os puntos. Vamos a preguntarlle a xente de onde nos ven. A ver, de onde nos ven esta xente por aquí? De onde vides? Eu son de Pontareas. É por aquí? Da Laixa, somos de aquí da Arnoia. Porque son do coro. Tamén temos a banda de Ramirás que está aí a tocar. É por aquí de onde vides? Eu daqui, da filla da presidenta. Hombre, representando. Pois xa vedes que aquí temos unha festaza terrible no día da patroa dos imposibles. E ahora que nos queda? Que nos queda no que queda de día? Sortear o trator de leña. E disfrutar tamén do día. Disfrutar, por supuesto. Que habrá que ir a comer coa familia. Por supuesto. Como ten que ser, mira. Aquí xa sabedes que cada vez costa máis xuntar os cartiños. Para a comisión costalle máis. Tedes moitas cousas para aquí preparadas, non? Sí, hombre, empezamos por a lotería de Navidad. Xa empezan en Nadal, En Nadal, a lotería de Navidad, despois xa metémonos nesto do trator da leña, que xa foi un éxito. Agora temos unha cena o día que está a orquesta, que é o sábado que ven, unha cena dun porco espeto, e todo para recaudar uns cartiños e tratar de atraer xente. E ollo con esta leña, porque esta leña quentou 3 veces porque fuchedes vos a comisión a por ela ao monte. Fomos a buscar ao monte. Quentou a vez cando foron a talar. Eso xa quentou, a primeira. A segunda cando arrachamos. A segunda cando arracharon, a terceira. Cando cargamos o trator. E ainda vai haber unha cuarta porque o agraciado ou a agraciada desta rifa quentaralle tamén na súa casa. A il. Claro, o cabar xa se levará a ele, non lle imos ir cantarnos nós. Si é que chega, compañeiros, unha cousa vos digo. Aquí quedo, vémonos. Marcho, que teño que marchar. Grande, Rocío, aí os mandos do camión de leña que sortean aí en Arnoia. Eu estaba pensando
e que hai que ter ganas e bo humor e que maravilla os que forman parte da comisión, que non é doado, como acabamos de ver, a ir ao monte, cortar leña, de todo, Cuidado que a leña é un regalazo, cos invernos que estamos a ter últimamente, é máis co vicio de churrasco que temos, vamos. ter unha cousa destas de leña. O que pasa é que eu estou apiadando agora de que engane o ter que acastillala na casa. Porque apilar todo ese monte de leña que hai... É a cuarta quenta. Efectivamente. No, que engañe ten o inverno asegurado. Moitas veces, o contamos aquí, Laura, o traballazo que fan aí as comisións de festas por manter vivas as tradicións, a troula sempre. É un pouco que se lle recoñece. Claro, así está. Que eso sí que é un pouquiño triste, porque pasan moitos traballos e a maioría das veces ainda son máis criticados que agradecedos. E logo, mira, aí só levan alegría, leña e o que faga falta. Bueno, o que non sabedes é que eu na miña familia son moi devotos de Santa Rita, que é onde se vai peregrinar, a de Vila García neste caso. Pero eu unha vez fun andando desde a estrada, 32 kilómetros andando a Santa Rita, Ollo, despois non entrei na misa. Despois quedei tomando café ali, esperando pola misa. Pero estabas ofrecido por algunha causa perdida? Eu non, pero miña sogra sí, miña sogra é moito de ofrecerse. Non son casos tan perdidos, son cousas de traballo, O día a día. Día a día, axuda, que nunca me Bueno, 2:20, estes días estáse celebrando, pois creo que unha das datas máis singulares, non? Que temos aquí no país, que é ese Festival de Cannes que mistura un pouco, querido Óscar, pois o glamour do cine e o glamour do rural tamén, non? Contanos, Óscar, adiante. Aquí temos, Rocío, glamour de todo tipo, glamour das estrelas de cine, efectivamente glamour do rural, que xa vedes que aquí o rural cotízase moi ben. Mirade que imaxes deste jalpón que temos aquí. Este jalpón que este ano debuta como sala de proxeccións aquí no Festival de Cannes, e que a dona deste jalpón é a de cine. Pois non, nunca me imaginei que aquí se pudera ver o que están facendo. Claro, porque xa non son películas, tamén as estrelas todas de cine que veñen por aquí. Exactamente. Non contabas. Non contaba con isto nunca. Nunca me pude imaginar. Porque ti... Ainda non me imagino, Imaginas, porque hoxe fixeron aquí un programa de radio, por exemplo. Sí. E agora, por exemplo, ti para que utilizabas? Porque agora sí que se utiliza para isto, pero ti para que utilizabas este jalpón? Para meter trastos. Para meter trastos. É para meter o coche de meu hermano que está en Caracas. Claro. Que o coche xa é do ano 82. Mi madriño, o sea, que xa o metíades aquí desde hai moito tempo, pero tamén metíades uns cars, pode ser? Sí, un casco, un remolque moi grande que lle fixo o abuelo pos netos. Estuvo, ao final, os netos fixéronse grandes e tuveron que desfacer de todo. E tivemos que desfacer, xa non había... Os rapaces agora xa queren un coche de carreiras, pero de carreiras, non de... Claro, eso non cabe no jalpón, pero aquí no jalpón se utilizaba antigamente, aquí os veciños todos das vilas, utilizados os galpóns para almacenar. Exacto, para meter leña para o inverno e para meter trastos, sobre todo trastos, porque o que sobra no piso, tráelo para aquí. Aí está. E que tal ambiente tedes aquí en Cannes últimamente, non? Porque isto, agora que comezou... No festival é fabuloso. Sí. Eu nunca me imaginei na vida que o segundo ano, o primeiro ano non foi así moi... Claro, era empezar, pero o segundo ano non me imaginei na vida ver tanta xente como se viu. Ahora, desde que puxeron a carpa alá no río, aquí xa non se xunta tanta xente. Claro. Pero que antes era non sei nin como explicalo. É unha barbaridade, claro. É agora 22 anos que leva o festival, amigos, 22 anazos, que parece que foi onte. Que pasaron rapidísimo. Que pasaron rapidísimo. Demasiado rápido. Pero aquí, Aurora, hai unha cousa que é mitiquísima aquí de Cannes, que ademais de xuntar a todo tipo de estrelas, tamén tedes os chimpíns. Ti viaxas en chimpín? Eu si, algo ver fun. Sí? Sí. Pois eu creo que vou ir agora nun chimpín. Pois eu fun unha vez cando vi o meu hermano de Caracas. Cando vi o teu hermano de Caracas, claro. E gustouche, é bo medio de... Ahora, paréceche? Pois prove. Encantado de coñecerte. Verdad como che vai gustar. Tes un jalpón bárbaro. Vou ali ao chimpín, vale? Vale. Compañeiros, vou ao chimpín porque está aí esperando por min. Bueno, temos aquí todo menudo aparcadoiro de chimpíns que temos por aquí, amigos. Pero voulle preguntar aquí ao meu amigo Constante, que xa me fixen amigo del. A ver, Constante, poderásme levar aí a Santiago, que me están esperando ali os compañeiros no plató? Poderásme levar a Santiago no chimpín? A que queres?
Con ruido ou sin ruido? Con ruido ou sin ruido, amigos. Metémoslle ruido, non? Metémoslle ruido constante. Metémoslle. Veña, pois vou subir, amigos, que nos marchamos aí. Imos pa Santiago de volta. Constante. Dalle aí o ruido, Dalle, Óscar.